principal desafío ahora mesmo do lácteo, vendo que vimos dunha moi boa temporada de prezos, as cousas como son, inmediatamente despois do prezo, sempre, durante moitos anos, o problema é o relevo. Agora mesmo está moito máis acusado ese problema, porque estamos nunha situación dunhos prezos que non son maravillosos, pero son bons, e seguimos tendo moi pouquiño relevo. De feito, fálase que en un par de anos nos arrimemos máis ás 4.000 granxas en produción de leite que ás 5.000. Partindo de que, se non me falla a memoria, no ano 2000 había 30.000 granxas, penso que é un problema moi gordo. Cando buscas os motivos da falta de relevo, topas os outros problemas importantes do sector. Eu non faría un listado, hai xente que sí ten o seu listado de este é o máis importante, non, eu faría un combo. Temos un grave problema a día de hoxe, burocrático, que nós non xeramos, que non o xeraron, que a administración empezou a delegar o seu traballo en nós. É dicir, o traballo da administración é fiscalizar. É dicir, eu administro e fiscalizo que este ben administrado, non? Igual que a parte judicial fiscaliza que a administración non meta a pata. Bueno, pois a administración, agora mesmo, da maneira en que nos está poñendo a burocracia, delegou ese traballo completamente, porque eu mesmo teño que marcar todo o que fago, pero é que da maneira que eu teño que marcar hoxe en día, estoume autoinspeccionando. É dicir, complicarno tanto que ti a día de hoxe ves á miña oficina e calquera cousa que queras saber de calquera parcela, de calquera animal, de calquera metro cuadrado de superficie da granxa, podela saber. Dende medicamentos, o que ti queiras. Se non o faz ben, e salta no programa no que temos que cargar todo eso, salta unha luciña roja, automáticamente levas o estacazo. Porque xa non hai inspección. Nós estamos facendo o traballo da inspección tamén. Estamos facendo o do técnico, o do administrativo e o do inspector. Entonces, eso afasta moito a xente nova. A xente nova non quere esa responsabilidade. Eu non digo cando te chegas aos 30 anos, pero dille a alguén de 18 anos que colle isto e que diga, non, ti vas ser responsable desto todo. E estamos falando que podes cometer erros no teu traballo, pero estamos nun entorno que podes cometer un delito medioambiental. Os rapaces non queren esa responsabilidade. E despois está o tempo libre. Seguimos nun traballo que costa moito buscar horas libres, buscar horas de entretemento. Seguimos faltando acabar de estruturar esa parte. Cóstanos moito. Estamos neso, pero cóstanos. E despois está a parte económica, que isto é como unha montaña rusa. Agora mesmo sí, vamos un par de anos con os prezos bons, pero viñamos de 2 anos con os prezos malísimos. Ninguén nos asegura que os 2 próximos anos vayan ser malísimos tamén. Entonces, esa montaña rusa económica tamén afasta un pouco a xente nova que quere certa estabilidade. E despois, para min, dentro desta tortilla francesa, o que para min é o máis importante é a falta de servizos. Nós temos 2 nenos
pasamos 4 anos, que en 4 anos tuvemos pediatra 6 meses. Eu, as veces que estuve enfermo, levei un golpe, dous a casualidade que xusto eses días non tiña médico. Xa non falamos da parte máis lúdica. É dicir, se os nenos queren xogar a baloncesto, eu teño que desplazarme 35 minutos para que vayan a adestrar. E non son 35 minutos de cidade, son 35 minutos de carretera aberta. É un longo, etcétera. É dicir, a falta de servizos é o que máis afasta a xente nova. A xente nova, se está nunha vila grande, bastante ben, pero se está nunha aldea pequena ou nun pobo pequeno, tiralles moito para atrás. Teríamos que aclarar conceptos. Temos unha gandeiría ecolóxica, que sería o desexable en todo o mundo. Nada de fitosanitarios, nada de pesticidas, animales completamente libres, eso sería o idílico. O seguinte paso sería a gandeiría extensiva. A gandeiría extensiva é aquela que está en menos de 2 unidades de ganado por hectárea, por decirlo así, 2 vacas por hectárea. Vale? Todo o que suba dai supónse como intensivo. Entonces non é tanto a diferencia do modelo de traballo como a da carga gandeira. A carga gandeira é a que marca a diferencia. Cando tes moitos máis animales por hectárea que a 2, non podes facer pastoreo, non podes levar unha granxa extensiva, ainda que queires, ou sea, un traballo dun modelo extensivo, porque non che dá a superficie. Entón, aí é onde entra o intensivo puro. Vale. O intensivo puro, hai moitas granxas que fan moi ben o traballo. Moi ben. E que saben ser respetuosos co seu entorno, e que saben producir ben. Despois están esas outras granxas que non saben facer ese traballo tan ben. E despois están as macrogranxas. E aí é onde empezan os problemas gordos. É dicir, no momento en que nos metemos en miles e miles de animales, en moi pouca superficie, como nos está dicindo a administración donde fai tempo, as vacas non xeran abono, xeran residuos. Aí sí que son residuos. No extensivo é un abono. A ver, é un sector, o noso, é un sector que, como decía algún político, fai moitos anos, cando eu era rapaz, sempre houve granxas en Galicia, sempre as vai haber. Entonces, eso tamén leva a súa segunda parte, que é fajamos o que fajamos, non? Como é un sector que sempre foi saindo adiante de unha maneira ou doutra, nin se valora, nin se mira de facer un bo traballo técnico encima dela. Apoiar o sector é dicir, diversifica as axudas, non me primes a inversión, non me fajas unha diferencia, como nos están facendo as cooperativas, de que se non temos unha inversión mínima de 100.000 euros non podemos concurrir ás axudas. Iso cerra a porta á mitad das cooperativas galegas, deixa só as grandes, nas granxas é moi parecido. Non enfoca só as axudas a un sistema intensivo, tamén hai sistemas extensivos. Abre a porta a toda a xente que quere facer ecolóxico,
non lle denegues o selo a toda a xente que quere facer ecolóxico como se denegou. Todas estas cousas, toda esta diversidade que temos, iso sería apoiar o sector. E despois, nos momentos complicados, porque sí, agora mesmo, volvo a repetirlo, levamos 2 anos por de prezos, pero pasamos 2 anos moi complicados sanitariamente. O ano pasado tuvemos unha incidencia altísima de fiebre hemorráxica. Non ten nada de prexudicial para o que é o leite, para o que é o consumidor, pero para os animais sí. Este ano estamos tendo coa lingua azul, e agora, noticia de onte, acaba de entrar outra enfermedade contagiosa a través de Cataluña, pola importación de gando. A Administración non soupo o que facer. De feito, estamos esperando que nos dea uns parámetros para intentar frear que nos chegue a dermatose esta. É dicir, eso sería apoiar un sector, dicir, coller, señores, pues vamos cerrar a fronteira, vamos cerrar o que sea, non se movan animais, vamos a evitar que nos entre, vamos suministrar vacunas para todo o mundo, vamos buscar, ainda que teñades que pagala, pero polo menos que haxa. Porque eu agora mesmo, ainda que quixera comprala, a dermatose non hai aquí. Iso é apoiar un sector. O resto, aquela diferencia que se falaba durante períodos dos anos 50, non? O que é propaganda e o que é publicidade. Non é o mesmo facer publicidade do que faz que a facer propaganda do que dis que faz.